Boas. Recentemente foi lanzada a publicación e ferramenta web Nomes Galegos das Aves de Galicia e España, que se apresenta a sí mesma como proposta unificada e, en certo modo, definitiva, por partir da Real Academia Galega. Mas non só, tamén foi apresentada como portadora de un importante contributo lusófono no establecimento do nome de moitas aves, principalmente exóticas. Isto é de aplaudir, sen dúbida, porque antes isto non tiña sido feito. Mas, lamentablemente, a iniciativa tamén veu acompañada de recuos significativos para outro tipo de aves máis comuns. E, sexa como for, non era este o paso que os reintegracionistas esperábamos, xa que nesta questón de usar o portugués como referencia, ou se fai ou non se fai. Facendo só máis ou menos, ninguén gaña nada. Explícome. O que a lista dos nomes galegos das aves debería permitir é a coordinación efectiva entre ornitólogos e observadores galegos, portugueses e lusófonos en xeral. E esta lista aínda non vai ao encontro dese obxectivo. Explicarei por qué neste e nos seguintes vídeos de Galego de todo o mundo. Non fago máis que atopar xente distinta que a mesma teima que a min. Non fago máis que ouvir outras voces que son a mesma voz. Os nomes galegos das aves de Galicia e de España foran elaborados por un grupo de lingüistas e ornitólogos con recoñecida experiencia nestas disciplinas, mas, segundo Eduardo Maragoto, voltan a cair no erro de tentar impor unha tradición terminolóxica oposta portuguesa e española. Neste último caso máis aparente que real, como se observa no propio nome da publicación, en vez de unha ferramenta sólida e duradoura para o conxunto da comunidade lingüística galego-portuguesa. Por outras palabras, en vez de ser concebida como máis un instrumento de comunicación entre nós, mas ao mesmo tempo entre a Galiza e a lusofonía, a lista da RAC foi criada pensando no uso do grupo de militantes do galego que observa aves. E iso ten consecuencias, porque ao xogar nun ámbito tan limitado acábase reforzando a referencialidade da lista española debido ao carácter prescindível da galega. Xa sabemos que a coordenación coa lusofonía non resolvería isto automáticamente, mas algo axudaría. Pensade nas próximas xerazóns. Como alternativa ao nome cernícalo do castellano para falco tinúnculos, que será mellor? Estandardizar a forma lagarteiro, apenas usada nun círculo galeguista, ou peneireiro, compartillada cos países lusófonos. Ambas fan parte dos nosos falares, é verdade, mas as funcións que atribuímos ao noso galego escollendo unha ou outra é diferente. A primeira depende exclusivamente do uso que lle queira dar un pequeno grupo de persoas para afirmar a súa identidade. A segunda, sen deixar de ter esa función identitaria, ten garantida a existencia a través do contacto con outras formas do noso diasistema lingüístico. Mas antes de voltar a iso, comezarei por explicar como son usados os nomes das aves na sociedade e que relación teñen coas listas de nomes que posteriormente elaboran lingüistas e ornitólogos, e darei a explicación a través da miña propia experiencia persoal. Porque en mí mesmo conflúen estas dúas características. Son lingüista galego e tamén ornitólogo amador. Cando era pequeno, antes de comezar a gostar da observación de aves, eu xa tiña familiaridade con algúns nomes de aves como falante normal dunha aldea. E aínda que eles non fosen coñecidos por absolutamente todas as persoas, pódese dicer que estes nomes se transmitían de xerazón para xerazón en moitas familias. Na miña casa hortegana distinguíamos o buxato, o carrizo, o chaschás, as curuxas, os corvos, o cuco, as gaivotas, as garzas, o lavanco, a lavandeira, os mazaricos, o mascato, o merlo, o paporrubo, a pega, a perdiz, o pombo, a rula, o tordo, o verderolo, o xirín e un curto, etc. Tamén nos podían soar outros nomes da boca de xente máis meridional, como o melro, a rola ou o carolo, por exemplo, ou da boca de mariñeiros, como o gurrucho, ou de agricultores, como o paspallás. Puxando máis un pouquiño, tamén podíamos ter coñecimento, xa a través do galego literario, aínda que seguramente moitos eran de uso frecuente nas xerazóns anteriores, dos nomes galegos do estorniño, da ave fría, do rouxinol, do gavián,
da andoriña, do pardal, da cotovía ou das aquias. E a partir de aí, era a través do español culto que dábamos nomes ás restantes aves que chegábamos a coñecer. Moitas a través dos programas de Félix Rodríguez de la Fuente, que marcou moito os amantes da natureza da miña xerazón. A azor, a abejaruco, a limoche, al caudón, etc. Mas que quero dicir con isto? Quero dicir que os páxaros nomeados pola vía popular de coñecemento xeral limitábanse a 2 dúcias de palabras xenéricas que nos axudaban a identificar as aves realmente relevantes do noso día a día e tamén a denominar moi xenéricamente outras tantas especies menos relevantes. Fora deses nomes, o normal é que as restantes mudasen moito de comarca para comarca e ás veces de lugar para lugar. De facto, en algunhas ocasións, cando un páxaro entraba nas nosas vidas, por exemplo, un niño que descubrían unhas crianzas, un páxaro que ficaba encerrado no noso alpendre, até podían nascer novas denominacións descritivas persoais e familiares, que multiplicaban exponencialmente os nomes vernáculos de cada ave en cada territorio. De onde saen entón os 600 nomes restantes entre xenéricos e específicos da lista da RAC? Bom, relativamente a estes, é inevitável, aquí estamos todos de acordo, que de algunha maneira haxa intervención culta. Quer dicer, recuperación de nomes antigos, reciclaxe de formas minoritarias, coordenación con outras linguas, etc. Ora, a maneira de dosificar estas estrategias vai depender da idea que tivermos de galego. Un galego en chave diferencialista que prioriza o orgullo identitario facilmente nos levará a reciclaxe de formas extremamente minoritarias ou mesmo a invención. Mas se tamén pensarmos no galego como ferramenta comunicativa, gañará relevancia a coordenación coa ornitoloxía afroluso-brasileira, que ademais é a que nos vai garantir a viabilidade da tradición designativa popular galega en grande número de casos. Pensemos, por exemplo, na ave que moitos cazadores galegos coñecen polo nome castellano de agachadiza. Terá máis sentido recuperar un nome minoritario, arceucha, como afinal se fixo, ou consolidar narcexa, outra forma dialectal que xa tiña certa tradición de uso na ornitoloxía galega e que é coincidente coa usada nos países da lusofonía. Non fago máis que atopar xente distinta que a mesma teima que a min. Non fago máis que ouvir outras voces